Temos connosco a Samuel Meril, coñecido como por Pompa e Boato. Venos a falar do seu libro titulado Enésima patada con amor. Samuel naceu en Mos en 1982, aínda que a súa vida desarrollase no Porriño. É licenciado en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela. Conta no seu haber con varios premios de los palitos de helados e algún que outro rasca e gana de 50 céntimos. Formouse en Artes Escénicas na Escola de Teatro da Sala Ingrávida en O Porriño, dirixida polos membros da Compañía Teatral Xerpo. Sí. Vamos a coñecer o autor. No proceso de escribir, Samuel, cal é o mellor momento para facelo? Tes algún ritual como café, té, música? A ver, o momento para min é polas mañás. Pero para todo, para escribir e para... Cando máis activo estou, teño máis enerxía e estou máis experto e máis atento. É que me sento moi cedo e polo xeral, sempre despois de almorzar, é cando máis traballo e cando son quen de centrarme no que estou a facer. Despois, ao longo do día, a medida que avanza o día, vou me distraendo máis facilmente. Que é o que te inspira? O que me inspira a vida? O día a día, as cousas cotiás. Como compatibilizas a vida familiar, laboral, ca escritura? Ai, no meu caso moi doado, porque son familia monoparental, é o meu gato e, bueno, quero dicir que non teño cargas familiares, realmente. Obviamente teño familia, pero non me supón ningún tipo de responsabilidade máis aló de visitálos e pasar tempo con eles. Entón, moi fácil. Genial. E de onde se te xurcen as ideas? E cando aparecen estas, anótalas ao momento, memorízalas, memorízas e chegar a casa, escríbelas, como faz? Eu sou moi impulsivo, e entón, si, quero dicir, se non vou poder escribir, realmente, non se me ocorre nada. Para que se me ocorra algo e poder que sexa unha idea que poida desenvolver a hora de escribila, se me xorde, é que vou poder facelo. Quero dicir, non me xordiría unha idea estando traballando, por exemplo, que non podo parar e escribir, ou conducindo, que non pararía nunca para escribir, pero se estou na miña casa, a cabeza vai máis libre. E entón aí sí, para un calquero momento. Pero bueno, casi sempre por impulsividade. Non plantexo nunca unha idea e despois desenvolvo-a. Normalmente non. Que te aporta a escritura? Todo. Todo, sí, porque é un xeito de comunicarme comigo mesmo e tamén de entenderme e de aprender de entender a vida e de reflexionar sobre a vida. Sí. Eu escribo para todo. Para todo preciso escribir, porque é un xeito de como se estivera falando con alguén. E cando mellor me expreso, e cando mellor me sinto, e cando máis eu son, é cando falo con outras persoas, e se non estou con outras persoas, escribindo. E de onde che ven esa paixón por escribir? Pois, coido que me ven, sinceramente, da paixón por ler. Porque admirei moito sempre a moitas escritoras e moitos escritores, e, bueno, estudié filosofía, li moito. E entón, iso tamén fai que... Que decir, non todo mundo que lee moito desenvolve logo nin a capacidade, ou o gusto, ou nin ten vocación. Pero sí que é certo, non vou caer no tópico de ai, eu de pequeno soñaba con ser escritor, pero sí que lembro, teño unha imaxe de ser eu moi pequeno e estar na cociña da casa da miña avoa, na mesa da cociña, escribindo o que eu chamaba unha novela, que non pasou de dúas páxinas. Pero recordo ese día perfectamente, que me sentei na mesa para escribir unha novela. E hoxe en día nunca escribiría unha novela. Hoxe en día digo, quero dicir, igual pasaba mañan, digo, pois sí, teño a idea perfecta para unha novela, pero creo que non é o meu. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Como surdiu a idea de publicar o libro? Pois a idea de publicar o libro surdiu máis das persoas que me rodean que de min. Eu levo escribindo moitos anos e polo que dicía antes, como un exercicio
de comunicación conmigo mismo y de entenderme y de entender las cosas que me rodean y de pensar y de reflexionar. Y o que sí, hay que hacer todo que siempre partillé con gente achegada, o que escribía, preguntaba opinión. Y luego, poco a poco también, a través de las redes sociales, que tenía una parte negativa socialmente, que, la que todos falamos, pero tenía una parte muy positiva de visibilidad para, bueno, pues para gente como a mí, pues que estamos comenzando, pues adaptamos a lo que hacemos. Y bueno, pues vi que iba funcionando y que a gente por eso no le gustaba. ¿Podemos contar alguna anécdota que pasara, que tuvieras a la hora de redactar este libro? ¿A la hora de redactarlo? ¿O de escribir el contenido del libro? Bueno, creo que es importante decir que no me escribí un libro, no me senté para escribir un libro. Yo tenía muchas cosas escritas durante los últimos 7 años, que fueron 7 años como muy claves en mi vida. Todos pasamos por épocas que son claves. A veces duran meses y a veces duran años. En este caso fueron años y escribí moito. Moito, que o que está neste libro é unha cuarta parte, ou unha, é ínfima a parte de todo o que escribín. Tamén é certo que rescatei primeiro o que máis me gustaba, o que sabía que máis, bueno, aqueles poemas que que a xente máis me podería coñecer, porque é un traballo moi personal. É un traballo no que eu conto esa etapa da miña vida de 7 anos e non levamos poemas tampouco sentido cronolóxico. Quero dicir que o libro comeza con un texto escrito pois a finais do ano pasado e remata con un poema escrito en Alapro 2015. Pero sí que é certo que o sentido non é cronolóxico, mas globalmente sí que o é, porque os poemas están escritos de xeito que contan a miña historia dende o momento que a historia deses 7 anos, dende o momento que comezou esa etapa ata que rematou, ou está rematando, como se queira ver. Vale, imos agora a falar un pouco sobre o libro. Sí. Xa nos dixetes que é un libro de poemas, entón sí. Xa me contestaste o xénero literario. En este libro dices que é o resultado dun exercicio forzoso e en ocasións forzado de introspección. Sí. Que é o resultado de anos escuros de enfermidade e pérdida, que son 50 textos que son o paisaxe dos últimos 7 anos de vida, un poemario de amor, de deseo e de desdeseo. Que se esconde detrás deste título, Enésima patada con amor? Pois, Enésima patada con amor, o título xurdiu dunha conversa con un amigo, é que xa dixen antes que as mellores cousas que me pasan na vida e das que me dou conta e como mellor me coñece falando cos demais. E cando mellor reflexione, cando mellor, cando son máis consciente do que son, é mantendo unha conversa, xa sexa comigo mesmo a través da escritura ou oralmente falando con amigas e con amigos. E estábamos falando de, pois, o que nos pasa a todo o mundo, do mozo que nos deixa, e estábamos falando de que hai algo que me ocorre bastante a miúdo, é que as miñas parellas sempre me deixaron, pero con moito cariño. É dicir, a relación acabábase, pero sempre con unha sensación, pero de moi ben. O que pasa é que a parella non funcionaba, pero o cariño e o amor estaba aí. Entón, eu explicando isto ao meu colega, dicíame, vamos, unha patada con amor. Dixenlle tal cual. E entón, como este libro está dedicado, bueno, en primeiro lugar, a miña avoa, que é a persoa máis importante da miña vida, e por ela estuvo aquí, por ela podo escribir a día de hoxe, por ela hai moita máis xente, non? Pero ela é como o pilar. O pilar e o tellado e todo. A parte da miña avoa, hai moita xente que estivo comigo e que está comigo, o libro está dedicado a esas tres rapaces, parellas, mozos que tiven e que me deixaron cunha patada, máis con moito amor. E por outra parte tamén é a miña derradeira patada a esa etapa da miña vida. Vale, a que clase de público vai dirixido este libro? E por que o deberían ler? Que é o que van a encontrar nestas páxinas? Sinceramente, non sei se deberían ler. Eu o que desexo é que lles apeteza lelo.
pois vendo esta entrevista ou cando me ven recitar e que teñan a curiosidade por achegarse ao que hai dentro. Eu, quero dicir, máis alo de calidade literaria e de estilo, que eu considero que sí que teño o meu propio, e hai para todos os gustos, obviamente, creo que é un exercicio moi honesto. Quero dicir, non hai mentira. Pode haber medias verdades. Iso sí, quero dicir, a poesía é creación e tamén a imaginación, e por moito que un parta da súa vida, hai moitas imaxes e tamén se bota máis na metáfora de recursos estilísticos que en algunhas ocasións pois, bueno, levanxen a non dicir as cousas tal cal son. Pero iso é honestidade, basicamente. Esta é a túa primeira publicación, sí. Pero, sen embargo, é a terceira edición deste libro. Un libro de poemas. Bueno, acabas de contestar porque recomendarías a súa lectura por medio digital. Quero preguntarche, en que plataforma está publicado e onde o podemos comprar? O libro agora mesmo véndese, bueno, as pasadas edicións se venderon en librerías do Porriño e, bueno, está obviamente a venda na Sala Ingrávida, que foi onde presentei o primeiro exemplar que se vendeu foi ali, porque a miña segunda casa, ou a terceira, pero bueno, é familia. E ali presentei o libro, estaba toda a xente que quería que estivera, e foi un día maravilloso, e ali estivo a venda, e ali está, ainda. A meirande parte dos exemplares fago a venda a través da miña página web, e fago envíos. Porque xa comentei anteriormente que a maior parte do público que ten o libro e o que fago é a través de Instagram, porque subo moitos vídeos, son moi pesado, e claro, subo moitos vídeos recitando, e bueno, pois é un xeito de darse a coñecer. Neste caso, o libro é unha autopublicación e non ten respaldo dunha editorial detrás. Que pros e contras tens neste caso? Bueno, está ben que digas pros e contras, porque os hai, claro que sí. Seguramente, se a mí mañá me chamaron a editorial, ou non sei un momento, cando fun a publicar, pois faría moitísima ilusión. Porque, bueno, que crean no traballo de dunha, pois é maravilloso. Pero tamén é certo que non é máis maravilloso que o feito de que unha crea no seu traballo. E logo de ter feito este proceso, e sobre todo de terlo feito co estudo de deseño que fixo o deseño do que é o libro físico e toda a imaxe que fixeron con moitísimo cariño, sí, bueno, amosar, porque ben paga a pena. A portada é dun artista murciano que se chama El Dibujo, é ilustrador e pintor, e bueno, o deseño é de Date Besos, que é un estudio de deseño de aquí de Porriño. Levan dous anos, creo que van facer dous anos, sí, a finais do ano que ven. E nada, Alicia e Eduard, que son maravillosos e que traballaron moitísimo e con moito cariño. Entón, vou á pregunta, que era o importante. A pregunta, pros, cando autoeditas, faz o que queres. E o único... O único que te pode impedir darte a renda solta ao teu imaginario a hora de publicar e de editar son os cartos. Pero iso pasa en todas as facetas da vida. Se tens moitos cartos, pois... Pero eu con poucos cartos, podo asegurar que con bastantes poucos, fixemos, eles máis eu, algo moi bonito. Ese é a maior ventaxa, non só a nivel de deseño e a nivel de facelo como queres, sino a nivel de contidos. A mí agora sería moi difícil que este libro collera unha editorial e se pusiera a corrixir cousas de estilo que non quero que corrixan o meu estilo. O meu estilo é meu, e se funciona, funciona, e se non tamén, pero é meu. Ou que... bueno... ou ter que encindirme a unha estética da editorial. Este é o primeiro e fixo así, e o segundo será totalmente distinto, porque o contido vai ser distinto e o deseño que faga
Alicia y Edward do libro será distinto. E ese é os pros máis grandes. Despois, os contras, a promoción, a distribución, pero con todo, visto o visto, e sen ter publicado ainda con ningún editorial, eu estou encantado. En breve vas a presentar o teu libro. Podes nos decir as datas e os lugares onde o vas facer? Pois agora mesmo teño dous recitales, presentación confirmados. Un é na Praza da Constitución, en Vigo, na Val Princesa, o 2 de xullo ás 8 da tarde. Que para ese, como aforo é limitado, estou collendo lista de... hai unha lista de inscripción. A xente pode poñerse en contacto comigo a través de Instagram e eu collo o nome. E a segunda, e a mí fai unha ilusión, en o Café Liceum, aquí en Porriño, o día 2 de xullo, ás 8:30. É un vendres, se non me lembro mal, sí, o vendres 10 ás 8:30. E fai unha especial ilusión, porque no Liceum traballei hai anos e agora é voltar a casa, pero dende outro... Bueno, noutro ambiente xa distinto que naquel entón e noutras condicións tamén, facendo o que máis me gusta. Un consello que lle darías a un autor novel que se enfrenta a escribir a súa primeira obra literaria? Ai, os consellos son tan difícil. É que os consellos son unha desas cousas que todos damos gratuitamente porque ninguén exixe nada a cambio. Entón, damos consellos como que da caramelos. Non me gusta dar consellos porque non son quen, máis, sobre todo, no que respecta ao oficio. Eu estou comezando a facelo. O que diría, simplemente, pero tanto na escritura como en calquera faceta da vida, en calquera cousa que che guste, se xas escritor, camareira ou médico, non sei, ou doutora en química, pois creer no que faz e botarlle un pouco de valor. E ás veces o noso peor inimigo a hora de avanzar e de progresar somos nos mesmas. Samuel, para rematar, gustaríame que nos recitases unha parte ou un todo do teu poema favorito. O favorito, non, creo que non teño ningún. E vai por días, e por épocas, porque a veces aburrome dos un pouco dos... É que teño os moi machacados xa e aburrome. Un dos que máis gusta a xente que me escoita nos recitais, sobre todo, e a xente que leu o libro, e hai unha persoa importante na miña vida que me dixo un día, creo que este é o que mellor te define e o que máis fala da túa personalidade, é un que se chama Lo que tú quieres, porque o libro, así que hai que dicilo, está escrito en castelán, e Lo que tú quieres di así: Lo que tú quieres es que te acaricie el pelo y te diga tranquilo, dejará de llover en un par de días, la luna llena solo afecta durante la primera noche, las bajas presiones remitirán ahora que ha entrado la primavera. Lo que tú quieres es que apriete fuerte tu mano, te mire a los ojos y te convenza de nuevo. Tranquilo, todo es pasajero. El frío no será tan frío una vez que pase en enero y febrero. Ya verás cómo vuelve a salir el sol. Tú lo que quieres es una tranquilidad que yo no sé darte porque yo también tengo frío. También me afectan las bajas presiones y los días de lluvia me convierto en una persona intratable. Yo lo que quiero, sin embargo, también es saber y convencerme, saber que cuando llueva y pase la lluvia estarás ahí, que no me cambiarás como se cambia de plan aunque el sol no vuelva a salir, que las noches de luna llena, aunque estés a punto de la locura permanente, sigas queriendo que te apriete fuerte la mano, te mire a los ojos y te diga tranquilo. Todo es una mierda, pero la luna llena solo afecta durante la primera noche. Yo creo que tú quieres todo esto, pero también puede ser que lo que tú necesites sea un hombre del tiempo, en un hombre que esté contigo el tiempo todo.